Dende o PP provincial fixeron esta mañá balance dos presupostos xerais do Estado, aínda que máis que unha análise das partidas para a provincia de Pontevedra, fixeron unha análise das contas xerais. Para a deputada popular Pilar Rojo, estas contas son as máis sociais da historia de España, onde dixo que 7 de cada 10 euros se destinan á política social. Ademais, a deputada tamén quixo destacar os investimentos que se realizan na provincia neste 2018. Presupuestos de los ministerios propiamente dichos, estamos hablando de 53 millones de euros prácticamente, en lo que sería la parte regionalizada. Sabéis que siempre los ministerios tienen partidas a mayores que no se regionalizan porque son, pues, para obras que afectan a lo mejor a varias comunidades autónomas o para obras importantes que no tienen una connotación geográfica clara. Pero lo que es regionalizado, estamos hablando en la provincia de Pontevedra de gasto de ministerios de 53 millones de euros. Y estamos hablando de organismos autónomos y resto de entidades del sector público, entre las que os comentaba esta zona franca, está el Grupo Enaire, están Renfe, está la SEPI, está Quaes, bueno, todas estas entidades y organismos, estamos hablando de 97 millones de euros. Quiero decir que son partidas, yo creo que de una cierta relevancia. O deputado popular Tomás Fole dixo cales eran as bases destes orzamentos xerais, que dixo traen consigo melloras para as familias, a clase media, os empregados públicos, os mozos e os pensionistas. Y también me gustaría dejar marcado un enfoque importante que ya han avanzado mis compañeras, ¿no? Que esto no es un presupuesto aleatorio, un presupuesto extraordinario, ni un presupuesto, digamos, improvisado. Esto es una estrategia a largo plazo con dos objetivos claros, que es emprendimiento económico y salida de la crisis. Y para eso, evidentemente, hubo que poner en marcha una serie de políticas que ahora vemos sus resultados y que ya nos olvidamos de determinados conceptos o que a lo mejor, porque son, a veces es complicado explicarlos, los dejamos de lado. Con estas contas sobre a mesa, o PP pediu en Pontevedra o apoio dos partidos da oposición para conseguir aprobar estes presupostos xerais, os que consideran como a ferramenta máis importante dun goberno para fixar a súa política económica e social.